Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Non nos tocaba falar esta semana cos nosos representantes políticos, pero sí temos hoxe a Paco Reyes, o voceiro do PSOE, posto que a semana que ven en mércores é festivo, así que non podíamos falar con ele, non queríamos perder esa oportunidade. Así que saudamos a Paco. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, Silva, un placer, como sempre, que teñades este detalle de chamar a ver. Pois imos comezar falando de orzamentos, Paco. Neste caso, porque a semana pasada coñecíamos os orzamentos da Xunta, non sei se tiveron oportunidade no Grupo Socialista de analizar profundamente esas partidas que corresponden a Santiago. Por dicir algún dos datos, temos 5,5 millóns presupostados para esa facultade de Medicina, que non sei a vostede se lle parece suficiente, se lle parece un paso adiante. Temos tamén orzamentos para a estación intermodal. Cal é a súa valoración? O primeiro que hai que decir é que para nós, no seu conxunto, son uns orzamentos que amosan dúas cousas, non? Por unha banda, pois o ninguneo da Xunta de Galicia do Partido Popular cara a nosa cidade, a Santiago de Compostela, e segundo, o reflexo e o resultado das malas, por non decir das pésimas, relacións institucionais que ten o Goberno de Compostela Aberta co Goberno da Xunta de Galicia. Eu lembro perfectamente que os alcaldes socialistas en Santiago, pois con independencia de quen gobernara na Xunta de Galicia e de quen gobernara no Estado. Eu lembro que en 25 anos, nun cuarto de século de alcaldes socialistas e de gobernos socialistas aquí en Santiago, pois hubo moitos anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, hubo moitos anos de gobernos socialistas no Estado, pero tamén 8 anos non de goberno do Partido Popular, concretamente presididos por José María Aznar, e se acadaron pois investimentos para a nosa cidade, porque a cidade ten que estar por diante incluso das ideoloxías, e polo tanto ti podes pois superar determinadas diferenzas que existen e que lógico ademais que existan, pero existen determinados proxectos estratégicos para a cidade que insisto están por enriba dos partidos e da política partidaria. Bueno, eso non está a acontecer nestes 2 anos que levamos con o goberno de Compostela Aberta e ca presidencia da corporación do señor Noriega, non? Por lo tanto, desgraciadamente, eso temos aí. A mí me gustaríame lembrar que cando pois, o Partido Popular fala positivamente destes orzamentos, Compostela Aberta, obviamente, para tentar de superar esa situación evidente e obxectiva das malas relacións institucionais, aí están os resultados, pois, bueno, din que os uns din que son bons e os outros din que non son tan malos. Bueno, eu me lembro que no 2009, co último goberno de Emilio Pérez Touriño, os últimos orzamentos socialistas, pois un alcalde socialista en Santiago, a cidade acadou 150 millóns de euros de investimento. Naquel entorno o Partido Popular decía que era pouco. Nestes momentos estamos ao redor dun 12% do que foron aqueles 150 millóns de euros. Vale, esa é a situación. Que acontece? Pois mira, eu voto en falta toda unha serie de partidas importantes, ademais partidas que teñen que ver ca política social. Por exemplo, non hai nada para a rehabilitación, 0 euros. Non hai nada para a promoción de vivenda pública, 0 euros. Non hai nada para chan público, 0 euros. En educación, non hai nada para a Escola Infantil de Santa Marta, 0 euros. Non hai nada para un novo edificio da Escola Oficial de Idiomas tan necesaria para a nosa cidade, 0 euros. Non hai nada para a ampliación do Conservatorio Superior de Música de Santiago, 0 euros. No que foi referencia a outro eido da política social, que é a saúde, que é a sanidade, pois atopámonos, sí, os 5 millóns de euros para a Facultade de Medicina, que exactamente o mesmo que se orzamentou o ano pasado e que non se executou nada, pero atopámonos 500.000 euros para o complexo hospitalario universitario. O epígrafe de plan director xa desapareceu no 2010 e non volveu. Pero claro, se alguén lle parece moito, pois quero dicir que a mitade do que tivemos o ano pasado para o hospital. E, dende logo, moi lonxe, 500.000 euros moi lonxe do que ten Coruña, que supera os 2 millóns de euros, do que vai ter Ferrol, con prácticamente 2.400.000 euros, ou do que vai ter Vigo. Vigo vai ter somente en equipamento 4 millóns de euros, non? Por lo tanto, política social para Santiago de Compostela, cero, unha cousa nula. E outras partidas que temos, pois falabas, por exemplo, da intermodal. Sí, pero non é unha cuantía moi diferente da que reciben outras cidades para o que é a estación de autobuses, non? Para acabar tendo ese intercambiador, non ese intermodal, senón ese intercambiador do que falamos. Pero, por exemplo, a EDAR resulta que a mitade do ano pasado, 575.000 euros. O ano pasado foi 1,5 millón de euros. Bueno, nós estamos prácticamente convencidos de que
bueno, o que está verdadeiramente pendente dun fío que cada vez é máis fino, é máis pequeno, é precisamente dar, e particularmente, os fondos comunitarios europeos. Eu o que vexo que imos ter que pagar do noso peto, os veciños e veciñas de Santiago, esa depuradora que é necesaria. Por outra banda, a capitalidade de Galicia, pois temos o mesmo que nos últimos anos. É dicir, lonxe dos 3.100.000 euros, pois son 2.300.000 euros, lonxe dos 3.100.000 euros que tivemos co último orzamento de Emilio Pérez Touriño, que sí que apostou por Santiago de Compostela, e moi lonxe dos estudos que na Facultade de Económica se fixeron e que decían, naquele entón xa, no 2009, que eran necesarios 5.500.000 euros. Bueno, con 2.300.000 non chegamos, eu mesmo podo dicir do consorcio. É dicir, o consorcio está en unha situación de pura supervivencia, e polo tanto o que é evidente que a Xunta de Galicia non está tendo en conta que no 2021 imos ter un Xacobeo moi importante que pode convertirse nun punto de inflexión, ou ben para seguir crecendo ademais en calidade, ou ben como punto de inflexión para comezar a decrecer. A xente leva agora moito tempo sen un Xacobeo, ten unas expectativas moi importantes con respecto ao 2021, e como defraudemos esas expectativas pode ser, pois, iso, o principio do decrecemento do que é o Camiño de Santiago, con toda a riqueza e ese río de riqueza que supón o Camiño de Santiago, non somente para Compostela, para toda Galicia. Tendo en conta esta valoración que fan vostedes dende o Grupo Socialista, esa referencia que facía vostede tamén á actitude de Compostela Aberta con respecto a estes orzamentos, vostede que cree que tería que facer nestes momentos o goberno local, unha vez coñecidas esas partidas? Bueno, o que ten que facer, mínimo é o que vai facer o Partido Socialista, que é presentar unas alegacións, así imos facer conjuntamente co grupo parlamentario do PSD no Parlamento de Galicia, para defender unas melloras para Santiago de Compostela. Por certo, quero dicir que o diñeiro de intermodal é exactamente a cantidade que nos pedimos o ano pasado. Pero claro, xa tiña que ser do ano pasado, non? Compostela Aberto, que ten que facer é ter moi claro un proxecto de cidade. Eu teño claro que ese é un dos problemas de Compostela Aberta, a parte da xestión, é un problema de proxecto de cidade, é dicir, de dar solución, de saber que cidade, que Compostela queremos para os próximos anos, e a partir de aí, pois, ter moi claros cales son os investimentos estratégicos para esta cidade, sentarse ca Xunta de Galicia, negociar e chegar a acordos. É dicir, ese é o mandato popular. O mandato popular non é un mandato de enfrentamento naquelas políticas, por exemplo, sociais, na que claramente hai unha diverxencia co Partido Popular. Nós tamén a temos, e nós tamén temos, nese sentido, as nosas diferencias as manifestamos, pero existen aspectos nos que é necesario sentarse en unha cadeira e chegar a acordos, e pasar as horas que fagan falta para poder chegar a un consenso. Porque, insisto, cun presidente do Partido Popular na Xunta de Galicia como Fraga Iribarne e alcaldes socialistas como Xerardo Estévez e como Sánchez Bugallo, se chegaron a acordos. E que se chegou a acordos con José María Aznar, por suposto, con presidentes socialistas que apostaron claramente por Santiago, como Emilio Pérez Touriño na Xunta e como Felipe González e despois José Luis Rodríguez Zapatero no goberno do Estado, non? E particularmente un extraordinario ministro de Fomento que tivemos nos últimos tempos do goberno de Zapatero, como foi José Blanco, que a verdade é que apostou clarísimamente por esta cidade. Os últimos orzamentos que presentou José Blanco para a nosa cidade, se non lembro mal, foi 2010, e foron 250 millóns de euros. As cifras son moi claras e din a verdade. Pois non deixamos de falar de orzamentos, pero neste caso quería mencionar unha cuestión que nos comentaba vostede mesmo esta mañá en rolda de prensa. Trátase desa senda verde que iría pola antiga vía do ferrocarril cara a Ordes, é un antigo proxecto, non sei se o recordarán os nosos espectadores, pero un proxecto do que se ten falado xa moito tempo. Vostede felicitábase esta mañá porque a Deputación no pleno deste venres vai aprobar o orzamento para redactar ese proxecto. Sería un paso adiante para que empece a ser unha realidade de alguna maneira. Que vai supoñer este paso? Como sabes, unha antiga vía ferroviaria que quedou en desuso, e polo tanto que, igual que se fai en outras partes do Estado, pois o que se pretende recuperar para facer unha senda, pois para fomentar e promover o turismo rural e o turismo ecolóxico, non? Ademais é moi importante porque vai aproveitar toda a riada de peregrinos que chegan aquí a Santiago de Compostela a través do camiño e que van poder continuar camiñando. Isto vai legar pois a Oroso, Ordes, polo tanto vai favorecer tamén a comarca, eso nos entendemos que é importante. Quero decir que este é un dos puntos do acordo cos orzamentos con Compostela Aberta para o 2017. En principio, o plantexamento era
incorporar parte dos remanentes para poder desenvolver este proxecto. Finalmente non se incorporaron os remanentes precisamente porque se acadou un compromiso ca Diputación da Coruña para que a Diputación da Coruña asumise o custe desa redacción do proxecto, non? O Grupo Municipal Socialista de Compostela estivo falando hai uns meses precisamente co presidente da Diputación, con Valentín González Formoso. A verdade é que ele se comprometeu, hai que poñelo en valor, ele se comprometeu como presidente da Diputación a levar adiante este proxecto e, efectivamente, pois cumpre a súa palabra porque vai aprobar este venres en acordo do Pleno da Diputación, pois van ser de entrada 40.000 euros para un proxecto que vai afectar a 36 km e medio de senda verde, que, insisto, vai ser un elemento que vai dar un pulo a esa diversificación do turismo da que sempre estamos falando, neste caso o turismo ecolóxico, e nos entendemos que é importante que poñer en valor, neste caso, ese compromiso do presidente da Diputación da Coruña, o socialista Valentín González Formoso, que, cando dá a súa palabra, pois a cumpre. Compostela pode velo neste caso, non? Pois non deixamos aínda os orzamentos, pero neste caso imos aos orzamentos locais e os orzamentos de Santiago. Hoxe mesmo, esta mesma mañá, volveu a haber unha nova toma de contacto, unha nova xuntanza entre o PSOE e Compostela Aberta. Supoño que ainda estará moi verde a cousa, porque ainda queda que avanzar, pero non sei se nos pode contar algo, como están sendo estas primeiras reunións. Sí, ainda non se falou exactamente de cifras, o certo é que estamos facendo a avaliación de cal é o punto de desenvolvemento precisamente dos acordos non do 2017 e, por outra banda, pois ver cal pode ser a metodoloxía máis áxil para poder aprobar estes orzamentos en tempo. De certo, Compostela Aberta nos manifestou que tiñan a intención de ver se era posible aprobar os orzamentos antes do 31 de decembro, polo tanto, en prazo legal. Eu teño que dicir que nos, aínda que nunca fixemos unha cuestión neste caso do prazo de aprobación do orzamento, preferimos uns bons orzamentos para a cidade antes que se aproben en tempo, non? Pero non vai ser, dende logo, por nós que non se poden aprobar en tempo. Si é certo que para iso imos un pouco xustiños. É dicir, probablemente deberíamos ter comenzado non toda a conversación un poquinho antes ou un pouco antes, porque agora eu penso que imos xustos para poder facer esa aprobación do 31 de decembro, pero dende logo polo Partido Socialista, polo Grupo Municipal do PSDG non vai quedar, nos imos facilitar na medida do posible que efectivamente se poden aprobar tamén en tempo, pero insisto, o máis importante é que Santiago teña uns bons orzamentos para este 2018. Pois quero rematar a entrevista, Paco, falando ou retomando o tema do servizo da hora e do guindastre, outro tema do que tamén levamos falado moito. Hai unha novidade que a empresa Doal, que é a empresa que sería adxudicataria deste servizo despois de que unha sentenza xudicial obrigara a Setex a Parque a abandonalo por unha certa irregularidade, das que tamén xa temos explicado moitas cuestións. Esta empresa, Doal, acaba de presentar a documentación precisa para facerse cargo do servizo, aínda que dende o goberno local o alcalde volvíanos a reafirmar esta mañá que o que sospeitan é que o que queren é unha indemnización, non facerse cargo dese servizo. Vostedes como ven a situación coa hora e o guindastre nestes momentos, con este novo paso, a ver por onde van as cousas? Pois, Silvia, que un ano e medio máis tarde estamos no mesmo punto, estamos cunha empresa que a xustiza dixo que non podía desenvolver a prestación do servizo, como ese Texa Parking, nese caso, que é a que continúa prestando o servizo, que é a que continúa cobrando sen contrato, cobra por recoñecemento extrajudicial de crédito, e seguimos, despois dun longo proceso cheo de erros nese sentido, moitos deles formais, pero que son necesarios para todo o proceso de municipalización, e a verdade é que non se avanzou nada, estamos no mesmo punto no que o Partido Socialista hai un ano e medio dixemos que estaríamos ao final, que era falando que a segunda empresa que era Doal, que era o primeiro que tiña que ter feito, é dicir, cumprir a sentenza nos termos que significaba, mire, vostede foi a segunda, polo tanto, quere vostede facerse cargo da prestación do servizo. Bueno, estamos un ano e medio máis tarde nesa tesitura. Eu non sei cal vai ser a decisión que vai tomar, obviamente, esta empresa, Doal, neste caso. O certo é que a decisión e a proposta e o cumplimento da sentenza nestos termos tiña que ter sido xa hai un ano e medio, non?
Por lo tanto, pois unha vez máis estamos tarde, unha vez máis Compostela Aberta está deixando pudrir un tema que é un tema importante, fundamentalmente polo seu contorno de municipalización. Eu insisto, non sempre plantexamos a mesma cuestión, por que non avaliar a posibilidade de facer agora, pois como neste caso Pontevedra ou Ferrol, Pontevedra co BNG, Ferrol primeiro co Partido Socialista, despois co Partido Popular, agora co Camarea, que é unha hora que está baseada na rotación. Si ti non rotas no tempo, depende ademais das diferentes zonas da cidade, ti podes estar máis ou menos tempo dese aparcamento de superficie, pois si ti non rotas, entón é cando existe unha sanción, pero en principio ti non tes que pagar a hora, non? Está funcionando de feito tamén por execución dunha sentenza judicial en Lugo. Compostela Aberta non quiso nin falar desta cuestión, que eso sí que facilitaba moitísimo o proceso de municipalización. Bueno, existe un ano e medio máis tarde, estamos no mesmo punto no que tiñamos que ter resolto hai moito tempo. Pero se opoño eu a vostede no apuro de ter que decidir unha opción, que sería máis positivo? Continuar coa municipalización, que a empresa Doal optara por esa indemnización e non facerse co servizo, ou que asumir o servizo? Mira, o problema primeiro, asumir o servizo, pois é unha decisión que vai ter que tomar Doal. Parece ser que o que existe é unha diferenza de criterio con respecto á valoración da amortización dos parquímetros, por lo tanto, eso se ten que resolver, e Doal ten que tomar a decisión. Mira, o problema da municipalización é todo o proceso chapuceiro, xa o dixen no seu momento, que fixo Compostela Aberta con respecto a esta cuestión. Mira, a memoria non hai por onde collela, eu non sei se fixeron caso de todas as alegacións que nos presentamos para mellorar esa memoria, pero se non o fixeron, é unha memoria que a verdade é que non se sostén. E, polo tanto, con esa memoria non se pode tomar unha decisión tan importante como é a municipalización dun servizo público. Eu o que lle critico a Compostela Aberta é que está pudrindo temas nos que nos podemos participar, que parecenos que poden ser estratégicos, nos estamos a favor da municipalización de toda unha serie de servizos, pero claro, as cousas hai que facelas ben. Feitas de maneira chapucera, tío, que estás facendo de terra queimada dun proceso que é interesante e que hai que afondar, como outros procesos de municipalización que se poderon ter feitos, como por exemplo a xestión da Casa da Xuventude, ou por exemplo tamén a xestión dos comedores escolares. Se puido tender a municipalización, Compostela Aberta non o quiso facer, se centrou no tema da hora e do guindastre, e o certo que o fixo de maneira chapucera e houve moitos problemas para levar adiante neste momento. Bueno, pois, como digo sempre, seguiremos falando deste asunto seguramente en vindeiras entrevistas, en vindeiros debates. Paco, agradecerlle a súa presenza aquí hoxe con nos unha vez máis. Graciñas. Pois moitas grazas a vos, como sempre. Mañá non volvemos con máis preguntoiros porque estaremos na Gala Gallegos del Año, nos Premios Gallegos del Año que organiza esta casa, o Grupo Correo Gallego. Na semana que ven si retomaremos xa as entrevistas. Graciñas por acompañarnos.